Frechas que sinalan os accesos, puntos COVID en cada aula e distancia de seguridade entre os pupitres. Así será este curso escolar. A 2 días de que comecen as clases, centros coma este prepáranse para unha volta ao cole atípica. Parece una carrera a toda velocidad. Realmente estamos todo el día corriendo, trabajamos mañana y tarde porque realmente no nos da tiempo a preparar todo, porque son muchas cosas que nos exigen y me parece un despropósito. Se podría pues aplazar pues unos días, una semana y darnos un poquito más de tiempo para poder organizarnos, claro. Un dos primeiros cambios nesta volta ao colexio é a distribución nas clases. En primaria os alumnos traballarán en aulas burbulla coma esta. Los alumnos del propio aula, ¿vale?, solo pueden relacionarse con el propio aula. Es tanto dando clases, es decir, puede haber apoyos como podía haber antes, simplemente se mantiene esa clase, incluso en los recreos. Cuando hay recreos sale esa clase y tiene que mantenerse en una zona del recreo y manteniendo siempre la distancia de seguridad. En secundaria a situación é moito máis complicada, xa que entre as mesas deberá haber metro e medio de distancia. Para conseguilo, centros coma este terán que tirar paredes para facer aulas máis grandes. Realmente es donde más problemas estamos teniendo porque al exigirnos ese metro y medio, pues no tenemos aulas de esa capacidad. Entonces estamos habilitando diferentes espacios para conseguir ese metro y medio de seguridad pero claro, eso implica pues unas obras o quitar una zona que se utilizaba para otra cosa, como puede ser un laboratorio, una biblioteca, una sala de profesores, y está siendo pues complicado porque además hay que mover mucho mobiliario, claro. Estes problemas dentro das aulas esténdense tamén aos patios. Espazos coma este deberán adaptarse para acoller os recreos dos alumnos. Los recreos totalmente diferentes porque realmente los niños tienen que mantener esa distancia de metro y medio. No vamos a intentar que no se jueguen con balones, que no se utilice material y van a estar, digamos, en una zona delimitada y solo con su clase, claro. En caso de algún contaxio no centro, os colexios contan cun protocolo marcado pola Xunta de Galicia. Tenemos un aula de, digamos, de aislamiento en caso de un posible contagio y en caso de contagio, qué es lo que tenemos que hacer y de las directrices que tenemos que llevar a cabo. En principio no se cerraría el colegio, pero sí se aislaría pues, parte de esos niños y tenemos el protocolo de cómo se debería volver también. En canto aos pais, o seu acceso ao centro estará completamente prohibido e por iso este colexio habilitou diferentes zonas para que as familias esperen polos seus fillos. Lo que queremos es que cada padre coja a su niño en su zona y se lo lleve directamente. Y entonces, como van a salir en diferentes horas, en ningún momento se van a mezclar. A pesar de que este colexio ten xa marcado o seu protocolo, é inevitable que existan dúbidas e incerteza entre as familias, algo que tamén se estende aos profesores. Incertidumbre, dudas, tiempos de dar contenidos, porque evidentemente a la hora de hacer los turnos de comedor o las salidas, pues la salida de clase, todo eso tiene que ser en diferentes horas. Entonces se pierden horas de clase, evidentemente. Entonces, pues hay dudas de cómo se va a hacer, cómo vamos a controlar que se higienicen las manos cada vez que entran en el aula, cómo van a vigilar los turnos de recreo, son muchas cosas, claro. Este xoves os alumnos de primaria regresarán ás clases, unhas aulas que son moi distintas ás que deixaron no anterior curso, e nas que o máis importante será sempre garantir a seguridade entre toda a comunidade educativa.